Tardes que se poñen complicadas xa desde o inicio creo que non íamos suficientemente preparados nin mentalizados do que podía pasar. Cando chegas alí te encontras que non estás ben no partido tal como estaba o día, pois era complicado reaccionar. Intentámolo de todas as maneiras, pero creo que o equipo non estuvo ben, non estuvamos mentalizados e costounos moito. O equipo houve unha pequena charla o martes sin máis, non lle damos maior importancia, simplemente creo que unha bofetada a tempo pois soluciona moitos problemas, creo que estamos concienciados de que non pode volver a pasar, de que o equipo rival pode ser mellor que a nós, pero nós temos que ir preparados para cando o equipo rival sea mellor que a nós intentar contrarrestar o seu xogo. Claro que vamos notar a ausencia de Xavi, como notamos outro día a de Caneiro, creo que é unha posición onde estamos máis debilitados, creo que por efectivos, pero bueno, creo que hai xente que pode xogar aí, tanto o Breixo pode pasar ao medio campo, como os rapaces que suben do filial e do juvenil, creo que están capacitados para xogar, vamos a apostar por eles. Un rival moi incómodo de xogar, moi agresivo, moi intenso. Creo que as súas fortalezas son a transición do balón parado. Creo que a Moreira se pode dar moi ben a eles, pois temos que estar moi atentos sobre todo a non cometer erros en defensa, evitar faltas, evitar córner e sobre todo cando teñamos o balón non concederlle que corran porque aí son tremendamente peligrosos.